Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos no tempo de información hoxe venres día 22 do mes de maio na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe lles imos a falar nesta xornada pois de un contacontos que haberá hoxe venres. Están a tempo aqueles que queiran e nos sigan no informativo do mediodía para que os máis pequenos da casa podan disfrutar de merenda e de contacontos este venres. Falaremos das festas en Encrobas. Comenzan hoxe, se prolongarán ata o domingo, pero tamén comenzan hoxe as festas do Espírito Santo na Silva e se prolongarán ata o luns. Mañán é o día da festa social da terceira edade. 700 persoas van a disfrutar de unha xornada especial, dunha tarde de homenaxe. Falaremos do programa Verán Saudable, desa actividade que están a tempo de anotarse, e xa anticipamos que as comunicacións das fogueiras do San Xoán, das cachelas, hai que facelas a partir do luns día 1 do vindeiro mes. Falaremos dos campamentos de verán, que xa está aberto o plazo, tamén do programa Bos Días Cole, ambos os dous de conciliación, e falaremos da limpeza de fincas para previr incendios. Estamos na última semana para poder facelo, segundo a lei. Lembramos tamén que o Parque Acuático abrirá o 10 de xuño e o Concello tamén vai abrir a piscina climatizada da Silva e poñerán unha taxa. Habrá que pagar pola piscina climatizada, ou mellor dito, pola piscina municipal da Silva para os que non estén empadroados en Cerceda. Falaremos da renovación de plaza nos cursiños de natación, ou mellor dito, das novas plazas nos cursiños de natación, están agora a tempo, e pecharemos co tempo, onde as previsións para a xornada de mañán sábado e tamén para o domingo é de que teremos tempo con temperaturas altas e nubes de evolución que poderían traer algún chubasco trebuento, pero que sería illado. A situación será anticiclónica, pero con nubes de evolución. Como dicíamos ao principio, hoxe na Biblioteca Municipal de Cerceda, ás 5:30, hai un contacontos. Así que os que nos sigan no informativo do mediodía e aínda non o saben e queren disfrutar dese contacontos con merenda, poden achegarse á Biblioteca Municipal da Silva, hoxe na Biblioteca Municipal de Cerceda, hoxe ás 5:30, donde actuará Joshua Kenneth co seu espectáculo Leer para Creer, un espectáculo de ilusionismo de aproximadamente 45 minutos para nenos e nenas a partir de 4 anos, no que mezcla a lectura e a maxia para descubrir o arte do imposible. Hoxe, ás 5:30 na Biblioteca Municipal de Cerceda, contacontos con merenda co espectáculo de Joshua Kenneth. Unha actividade gratuita. Cambiamos de tema para falar de festas, porque hoxe xa comenzan as festas de Encrobas e do Espírito Santo na Silva. As festas de Encrobas comenzan hoxe venres día 22 con unha gran verbena donde estará a Orquesta Costa Dorada, todo ali en Pontoxo. E mañán sábado, día 23, teñen misa solemne a 1 da tarde na honra Virxen da Peregrina, e logo na sesión vermú e na verbena de mañán estará a cargo do grupo Tic Tac. O domingo pasado mañán, día 24, hai misa solemne a 1:30 na honra Santa Lucía, e na sesión vermú estará o grupo Benecuai. Eso todo para as festas de Encrobas, que serán hoxe, venres, mañán sábado e domingo en Pontoxo. E hoxe tamén comenzan as festas do Espírito Santo na Silva con 4 días de festexos. Comenzan hoxe, venres día 22, con unha gran verbena. Estará Disco Móvil CDC, pero estará a orquesta París de Noia, unha das orquestas, insistimos, máis salientables do panorama galego. Gran verbena para hoxe na Silva, e mañán sábado volverá a ver verbena con Disco Móvil Impacto e o DJ Nian Noe, e tamén mañán estará a orquesta Los Satélites, tamén outra orquesta importante que estará mañán na Silva. E o domingo hai pasarrúas coa charanga Bebe Mais, hai misa solemne a 1, e logo irá seguida da procesión. Hai pasarrúas e sesión vermú infinita con pinchos coa orquesta Atenas.
E o luns, día 25, hai misa a 1 e a continuación terá lugar o quinto xantar popular do Espírito Santo baixo carpa, con sesión vermú e tardeo co trío Alborada. Onte era o último día para retirar os tickets para disfrutar dese xantar con menú a base de lacón, a feira, pulpo, churrasco mixto, postre, bebida, café, a cargo da pulpeira Luis Guerra. Está organizado pola Comisión de Festas do Espírito Santo da Silva e colabora o Concello, veciños e casas comerciais. Mais temas hai. Mañán é o día da festa social da terceira idade. Mais de 700 veciños do Concello disfrutarán mañán a partir das 2 de un gran xantar, disfrutarán de música, disfrutarán de sorpresas en homenaxe aos maiores nunha xornada de confraternidade. Decir que o menú, se alguén aínda non o sabe, de todos os que xa están anotados para disfrutar de xeito gratuito desa gran festa, o menú será a base de lacón afumado estilo a feira, haberá pulpo a repetir, xarrete con patacas e guarnición, postre, tarta mil follas e xeado, e café con gotas, ademais de bebidas, refrescos, viño, etc. As inscripcións, como decimos, xa pecharon e son máis de 700 persoas anotadas. Se alguén ten algunha dúbida a estas alturas, estaría a tempo de chamar ao teléfono 981 68 60 68 e poñerse en contacto con algún responsable do Concello. Falamos agora de unha actividade que tamén é demandada e se leva facendo durante varios veráns. Falamos do verán saudable. O Concello de Cerceda volveu a activar un ano máis o verán saudable, unha actividade lúdica e deportiva para maiores de 18 anos e que ten lugar na zona verde do Parque Acuático, do Xardín Botánico ou do Paseo Fluvial. Serán os martes e os xoves e poden elixir un turno de mañán de 11 a 12 ou de tarde de 8 a 9. O precio é de 13 euros o mes para os adultos, serán de 9 euros para os maiores de 65 anos. Se farán actividades como ximnasia de mantemento, xogos tradicionais, aquallín, andainas ou zumba. É dicir que van a comenzar xa o xoves día 11 de xuño comenzará e rematará o día 3 de setembro. O prazo para inscribirse estará aberto ata o venres 29 deste mes de maio. Poden anotarse no rexistro, na planta baixa da Casa do Concello ou a través de internet, na sede electrónica, na web municipal www.cerceda.org. E xa lles anticipamos, nos comunican dende a Oficina de Medio Ambiente do Concello que as fogueiras do San Xoán, que se van a celebrar o día martes 23 do vindeiro mes de xuño, a partir do vindeiro luns día 1 de xuño, é dicir, a partir do luns día 1 de xuño, ábrese o plazo para facer as comunicacións para a celebración do San Xoán. As fogueiras, en este caso, lembren só, se poderán facer as que se pidan, en este caso, hasta que se comuniquen no día de San Xoán, da noite máxica da véspera do San Xoán. Decir que as fogueiras, os permisos poderánse tamén, se queren, enviar por correo electrónico á dirección medio.natural@cerceda.es ou chamando por teléfono, o teléfono de Medio Ambiente do Concello, 881 04 67 76. O plazo para solicitalas ou para comunicalas, mellor dito, remata o día 19 de xuño, data na que se remitirá a listaxe á Consellería de Medio Rural. No Concello únicamente se van a recoller solicitudes para a noite do San Xoán, o 23 de xuño. Fora desa data deberán solicitar permisos de queima chamando o 012, sempre que non nos atopemos en período máximo de risco de incendio, onde estará pechado eses permisos. E lembren que ata o día 1 de xuño non se poden facer as comunicacións. En canto aos campamentos de verán, o Concello de Cerceda organiza 2 campamentos de verán, un na Silva e outro en Cerceda, para nenos escolarizados ata os 14 anos. O plazo vai a estar aberto ata o 16 do vindeiro mes de xuño e se ofertan varias quendas, unha do 26 de xuño ao 8 de xullo, outra do 9 de xullo ao 22 de xullo, outra do 23 de xullo ao 5 de agosto
outra do 6 de agosto ata o 19 e outra do 20 de agosto ata o 2 de setembro. O horario vai a ser de 9 da mañán a 2 da tarde, de luns a venres, aínda que existe a posibilidade de horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde, pero aí xa sería se hai suficiente xente anotada. O precio por quenda será de 50 euros ou de 70 dependendo do horario, se é ampliado. Os irmáns na mesma quenda pagarán 30 euros e van a realizar actividades como xogos ao aire libre, manualidades, visitas ao parque acuático, cociña e terán merenda a media mañán. En Cerceda se celebran no Centro Cívico e na Polideportiva Municipal e na Silva será no local social e no colexo. O plazo para inscribirse vai a estar aberto ata o 16 de xuño no rexistro na planta baixa da Casa do Concello pola sede electrónica. E outro programa de conciliación é o programa Bos Días Cole, que lembren, se celebra nos colexos, tanto no de Celso Emilio Ferreiro da Silva como no Colexo Cruce, para que nenos e nenas vayan antes do horario lectivo ao colexo e podan facer actividades, estar atendido por monitores e incluso almorzar. Xa se poden inscribir para o programa Bos Días Cole para vindeiro curso escolar 26-27, teñen de plazo ata o venres 5 do vindeiro mes de xuño, tanto no colexo de Cerceda, que será de 7:30 da mañán a 9:30, como no da Silva, que é de 7:30 a 9 menos cuarto, con servicio de monitores e de almorzo. Como decimos, o plazo remata o próximo venres 5 de xuño e poden facer a reserva pola sede electrónica ou no rexistro do Concello. Se teñen algunha dúbida poden chamar ao 981 68 60 68 ou achegarse presencialmente á terceira planta do Concello polas mañáns ás oficinas de servicios sociais. E lembramos que o Concello de Cerceda insiste en que, segundo a Lei de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia, as persoas titulares ou responsables de parcelas situadas nas faixas secundarias de xestión da biomasa deben realizar os traballos de limpeza antes do 31 de maio, antes de que remate este mes. Debe manterse limpa unha franxa de 50 metros ao redor de solo urbano, de núcleo rural e urbanizable, de edificacións ou vivendas illadas, de urbanizacións ou parques e de instalacións industriais. Nesa franxa non poden existir especies como eucalipto, piñeiro, acacia, mimosa, toxo ou fieitas. Se alguén ten algunha dúbida pode poñerse en contacto co Departamento de Medio Ambiente. O teléfono é 881 04 67 76 polas mañáns ou achegarse ao Concello, a terceira planta do Concello onde están as oficinas de Medio Ambiente. Agora falamos do parque acuático, da apertura e da piscina climatizada, mellor dito, e da piscina municipal aberta da Silva. Pois o goberno cercedense vai aplicar unha taxa de 2,5 euros por día de uso na piscina da Silva, que ata data foi sempre completamente gratuita. Van a quedar exentos de este pago da taxa municipal os veciños e veciñas que estean censados no Concello de Cerceda, os que se lles entregará un carné de acceso específico, e a xente que non este empadroada no Concello de Cerceda terán que pagar unha taxa de 2,5 euros para utilizar a piscina municipal da Silva. Por outra parte, o parque acuático, que abrirá o vindeiro día 10 de xuño, ademais, as concelleiras Cristina Capelán e Catrina Queijo se achegaron aos centros escolares para facer entrega aos alumnos das invitacións, como todos os anos, para o parque acuático, para todos os escolares de Cerceda. Un parque acuático que, insistimos, abrirá o 10 de xuño, mércores. Tamén falando de instalacións municipais, en este caso da piscina climatizada, nestes intres está aberto plazo para novas plazas ou cambiar de día e de hora para a piscina climatizada de Cerceda. O plazo está aberto ata o 29 deste mes de maio para novas plazas dos cursiños de natación na piscina climatizada de Cerceda. Logo, durante o mes que ven, xa terán que facer de xeito presencial no rexistro ou por sede electrónica a formalizar a matrícula da plaza.
E rematamos co tempo. Na xornada de mañán sábado vai a vir marcada pola inestabilidade atmosférica debido á presencia de aire moi cálido en superficie e de aire frío nas capas altas. Isto en que se traduce? Pois temos ceos que estarán parcialmente cubertos con nubes de tipo medio e alto con alta probabilidade de que se rexiste algún chubasco de carácter treboento nas zonas de montaña, especialmente no interior de Galicia. As temperaturas non experimentarán cambios significativos, polo que seguiremos con unha forte sensación de calor e de bochorno, e o vento vai a soplar frouxo de dirección variable durante a xornada. Pois co tempo rematamos o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía, disfruten da fin de semana, saúdos da radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.